vendo os exemplos que vimos hoxe aquí neste acto de Nelly, de María, das compañeras e compañeros de Estel, a verdad é que non me extraña que estemos a punto de ser a primeira forza sindical en Galiza, non? Xa somos a nivel de afiliación e eu espero que nos próximos meses seamos tamén en canto a representación nos centros de traballo, que xa seríamos se non fora pola represión que sufren os nosos candidatos e candidatas e que aquí tamén se puxeron varios exemplos. Elvira foi secretaria confederal de Servizos da CIGA até o seu pasamento, o 4 de decembro. Desempeñou un importante labor na defensa dos dereitos da clase obreira galega, na construción e consolidación da propia CIGA, sendo fundamental o seu activismo para situar a problemática laboral e social da muller no centro do debate sindical. Levamos anos denunciando que aquelas mulleres que foron quen de sair da situación de desemprego fixéronos, mas en condicións completamente precarias. Hoxe en día, a consecuencia da crise, atopámonos tamén con que o colectivo masculino está a sufrir estas condicións laborais, feito que se está a utilizar para pretender convencernos dunha mellora na igualdade entre homens e mulleres que non é real. Nin é unha conquista social, nin tampouco un triunfo das poucas políticas de igualdade existentes, senón que é o resultado das nefastas políticas postas en marcha para sair da crise e froito tamén das consecuencias das reformas laborais. Esta non é a igualdade que queremos, non é a igualdade que queríamos as mulleres. Nós non queríamos igualarnos en precariedade. Cando exixíamos os mesmos salarios que os homes, non pretendíamos obter unha rebaixa das deles, senón obter os mesmos dereitos que eles que a priori conseguiran. E non imos permitir que maquillen as cifras, que empreguen a diminución das diferenzas para justificar a posta en marcha de políticas ultraconservadoras e neoliberais. Tambén quería decirvos que se sigo aquí, é a parte de polo voso apoio, porque creo firmemente que non podemos deixarnos asoballar. Desta maneira por persoas que se empeñan en que na nosa vida non existan dereitos, nin como traballadoras, nin como mulleres, e que pretendan aplastar a nosa autoestima ata que deixemos de considerarnos persoas merecentes dun trato digno. Moita xente pregúntame que de onde saco as forzas para seguir adiante e levantarme día a día e continuar, aínda sabendo que tarde ou cedo me teñen preparada unha sorpresa seguramente máis grande que a do día anterior. Pois moi fácil, porque teño dúas fillas que hoxe están aquí conmigo. En Mercadona, solo en todas as empresas, entra a CIGA, costa entrar, pero despois se normaliza a situación. Se normaliza, a xente cree que os logros da o que consigues a nivel sindical que porque a empresa o mellora a empresa, non, hai un traballo sindical detrás importantísimo, non, as cousas non melloran soas, non hai que axudalas. E non con comisións ou con UGT, por suposto. Isto a razón de sair na Sexta, pero realmente non sei, isto ven de anos atrás, o que fan os medios, é o que quero, é o que se chega a visibilizar, casos como o de Nelly ou de Maribel, é dificilísimo chegar a visibilizar isto para que as demais digan: ostras, se Nelly pode, se María pode, se eu tamén podo, eu tamén, é que podes, é que podes, tens que facelo. Vivan as mulleres coraxes, vivan as mulleres da CIGA, viva a loita de clase feminista. Dicir que este premio non é noso, é de todas e todos as compañeiras traballadoras de Excel polo súa implicación durante todo o conflicto, pelexando non detrás de nós, senón ao noso carón, codo con codo, dándonos mesmo folgos cando nos fraqueábamos. O exemplo verdadeiro desta loita contra o ERE de Excel son elas, plantándolle cara de xeito incansable a un inimigo tan grande como é Telefónica e o Grupo Adeco, e, aínda que o ERE finalmente foi executado, isto fíxose dun xeito que dista moitísimo das pretensións iniciais da empresa, e esta viraxe non foi producida por outra cousa máis que pola mobilización e a loita en todos os ámbitos que tivemos ao noso alcance. Poñían na propaganda que se entregaba aos traballadores que a CIGA é un sindicato de clase e non calquer clase de sindicato. E é verdad, ese modelo sindical que nos conseguimos trasladar ao conxunto do Comité de Empresa no Centro de Traballo da Coruña e que
Desde o Centro de Traballo da Coruña se proxectou as demais plataformas involucradas no conflito. Conseguimos pois que ese conflito saíse á luz. Entendemos que hai que aproveitar o momento político para intentar recuperar dereitos perdidos. Pero, lóxicamente, eso non o vamos facer se o que nos poñemos ou nos sentamos a agardar que os partidos, os teóricos partidos da oposición realmente promovan legislación nese sentido. Nos, como CIGA, xa dixemos que en torno ao mes de maio, mes de xunio, relogo, se non hai avances no sentido de tirar a baixa reformas laborais que se fixeron nos últimos anos, que había que estar convocando unha folga xeral. Así o trasladamos ás outras organizacións sindicais, gustaríanos que adotaran unha postura similar, que deixaran de estar esperando por unha salida aos problemas da clase traballadora baseada no diálogo e no pacto social, que a experiencia demóstranos que non nos sirve absolutamente para nada desde a perspectiva de defensa dos nosos intereses. Entón, a mí pareceme que é un momento de demostrar unha vez máis a nosa dignidade e salir á rúa a través dunha folga xeral exixindo a recuperación dunhos dereitos que nos roubaron e que nos levou moitos anos conquistar.